Sabías que Homo erectus foi o primeiro homínido que se atreveu a explorar máis alá de África? Pero que o empurrou a dar ese gran salto? Spoiler, o clima tivo moito que ver. Hola, son Marta Matamala e traballo no CIM no grupo MapasLab. En este minuto viaxaremos hai 3 millóns de anos para descubrir como o clima marcou a historia dos nosos antepasados. Vamos alá! Naquela época, os cambios climáticos estaban a transformar o mundo. Grandes glaciacións e períodos máis cálidos, obrigando aos nosos ancestros a adaptarse ou morrer. O Homo erectus foi o primeiro gran viaxeiro da humanidade. Saíu de África hai 2 millóns de anos a procura dos recursos. Pero non o fixo ao chou. O seu camiño estivo marcado polas mudanzas climáticas. Hai un problema. O rexistro fósil non nos conta toda a historia. Moitas pegadas do pasado fóronse perdendo. Por eso combinamos datos de sedimentos, datos fósiles e modelos climáticos para cuantificar todo o que se esqueceu. Se o Homo erectus sobreviviu a tantos cambios, que podemos aprender de él para afrontar os retos climáticos de hoxe? Moitas grazas por me acompañares a nesta pequena viaxe. Se queres saber máis sobre como o clima nos transformou, dale like!